Acción. A preparación para o futuro comeza coas leccións do pasado. Depende de nós salvaguardar e promover as linguas indígenas. Mundo. As persoas indígenas falan a maioría das 7.000 linguas existentes, cada unha das cales proporciona unha comprensión única do mundo. Outra. Utilidade. As linguas indígenas representan sistemas de coñecemento complexos, aportando diversidade cultural e asegurando liberdade de pensamento, opinión e expresión. Vida. As linguas son máis que unha forma de comunicación. Son un modo de vida inseparable da nosa maneira de ser, pensamentos, sentimentos, gozos e moito máis. Cultura. As linguas compoñen a nosa identidade cultural única e preservalas implica preservar a diversidade de culturas e realzar o diálogo intercultural. Ecoloxía. As linguas indígenas aseguran a transmisión de anos de coñecemento ecolóxico e a capacidade de adaptación desenvolvida polas comunidades indígenas. Transmisión. Debemos pasar as linguas nativas ás xeracións xóvenes, asegurando de que os nosos fillos reciban o mesmo tesouro cultural que nós. Local. Proxectos de arte e estacións de radio axudan a restaurar a esperanza e a autoestima das comunidades indígenas e o seu dereito á liberdade de expresión. Ameazas. A maior ameaza á supervivencia dos povos indígenas é o cambio climático. A resiliencia e integridade das tribus depende dos seus recursos naturais. Risco. O estado actual das linguas indígenas reflicte a situación dos povos indígenas. En moitas partes do mundo están ao borde da extinción.